contamos coa presenza, coa participación e coa colaboración de don Luís Manuel García Mañá, que é unha figura poliédrica que realmente é difícil presentalo porque poderíase presentar desde moi distintas facetas. A súa faceta profesional, polo cal é moi coñecido tamén, remíteo á súa función como comisario, foi xefe de policía en Galicia, xefe principal de policía e actualmente comisario principal vocal do Consello Asesor da Dirección General de Policía. Algúns dirían, bueno, e este perfil de profesional que pinta en un congreso sobre o libro e sobre a edición. Hai outra faceta de García Mañá que xustificaría, evidentemente falando de outros contidos. Ele é escritor, un escritor con unha produción moi recoñecida no contexto galego e, ademais, para os que non saiban, ten unha faceta interesantísima como investigador dunha realidade moi descoñecida que é a do Couto Mixto, a Andorra galega. No sur de Galicia puido existir unha Andorra que se quedou como unha especie de anacronismo con certas referencias que aínda se manteñen na tradición. Ele é un dos grandes investigadores desta realidade histórica. Polo tanto, hai moitas facetas que conflúen nel, pero tamén desde a súa faceta profesional hai un vencello directo co ámbito do libro e da paixón bibliofílica, sobre todo cando alguén levado pola paixón bibliofílica trasgrede, traspasa os límites e empeza a facer cousas que obviamente están fora da legalidade. O señor García Mañá preparou un traballo, preparou unha conferencia que remite un pouco a toda esa realidade que atinxe os delitos contra o patrimonio e as dificultades que pode entrañar para un profesional, tamén como desde o ámbito no que el traballa e que coñece tamén, estas cuestións son abordadas, non? E evidentemente tocando de alguna maneira directamente o ámbito do libro e do libro de valor. Eu Campus Cultura e Irene García Maiseu queremoslle agradecer moi especialmente ao señor García Mañá que estea hoxe connosco. Agradeceríamos en todo caso, pero temos que agradecer moi especialmente porque nos onte pedimos un favor e el fíxonos o favor e realmente moi de agradecer. Moitas grazas. Grazas. Bos días. Vou facer unha cousa coa licencia de todos vostedes. Vou baixar e ver se coa miña voz, aínda que non é unha voz dun baixo, dunha voz potente, a ver se chego a todos. Escoitase. Bueno, eu prefiro estar por aquí abaixo e seguir con todos vostedes pois a charla que imos ter. Grazas á organización do Congreso por pensar en min, que seguro que perden todos vostedes. Seguro que co conferencista que viña a ir iban a estar moito mellor, pero en todo caso agradezolle que teñan o detalle de escoitarme a mí, que seguramente non vai a ser tan agradable, ainda que eu intentarei, por suposto, que vexan que se poñan na miña pel no sentido da miña experiencia profesional, máis que como escritor, profesional da policía, como vexo eu estas cousas. E vanme permitir que fale, primeiro que faga unha pequena introducción, si queren, un tanto teórica, que non facía falta porque sei que a maior parte de todos ustedes son profesionais, pero vanme permitir que a fale. No artigo 1 desa lei de patrimonio, ordénasenos de alguna maneira, exíxese que se protexa o patrimonio, ese patrimonio que é a testemunha, que medre, que se acrecente,
pero tamén que o transmitimos aos nosos heredeiros, no artigo 1, que o transmitamos de alguna maneira non son íntegros e acrecentados, senón nas mellores condicións posibles. E para iso, eu sempre voto mau, en moitas conferencias fago o mesmo, voto mau dunha teoría dun psicólogo americano que eu creo que a maioría dos que están aquí coñecen, que é Maslow, que elaborou a súa teoría pois facendo alusión a unha especie de pirámide. Aquí é un triángulo realmente, pero é unha pirámide, no que el falaba de unha serie de necesidades que tiña o ser humano. Xa me vou metendo naquelo do ser humano. Evidentemente as primeiras é comer, respirar, vivir, incluso as escatolóxicas, pero as fisiolóxicas no seu conxunto son as primeiras. E a continuación de seguridade, ter a seguridade de ter a comida, ter a seguridade de ter unha moradía, ter a seguridade de ter o que teñas, o que che dá, o que che permite vivir. Pero a continuación xa veñen outra serie de cousas que teñen que ver ca seguridade social, cas necesidades sociais, un traballo, un lugar, un recoñecemento, as egóticas e, por último, as de autorrealización. Está claro que superadas as básicas, que son as dúas primeiras, cando xa entramos no territorio das necesidades sociais, aí xa non nos chega solamente con ter de comer, con ter un traballo, con ter tal, ter esa seguridade, senón que xa temos a necesidade de medrar. Medra o noso nivel de vida, hai excedentes de renta, excedentes económicos, entón imos pensando en obxetos ornamentais e en libros, como non en libros, en obxetos de contido cultural. Na medida en que demandemos ese tipo de obxetos, o que vai a medrar tamén é o comercio de bens culturais. Por iso é que lle vai moi mal a cultura cando temos crises, porque apretan por todos os lados. Apretan desde o Estado, desde o aspecto fiscal, pero tampouco se lle adican os cartos que se lle teñen que adicar pois a supervivencia. Pero claro, se empeza a haber un comercio de bens culturais, automáticamente medra o comercio ilícito. Hai quen aproveita e dice, aquí podo pescar eu, aquí podo obter eu determinados beneficios. Para min, un libro é como unha caixa máxica, digo aí, na que letras, números, símbolos e ilustracións combinados con a violencia para expresar ideas poden influir no ser e sentir das persoas. Hai moitas definicións, esa artelleina eu hai un pouco para sobre esa base, sobre a base do libro, como ben cultural, pois evolucionar no que vou a ir dicindo. E xa falamos de que estaban superadas as necesidades básicas e que aparecen esas outras necesidades, entre outras a de ter libros. Pero cousas que eu saiba que teñan máis interés que aquelo que é segredo, que está oculto, que as cousas que están agochadas, esas son as que máis interesan. Entre esas, evidentemente, está o libro. Sobre todo, históricamente estuvo o libro. Aínda hoxe hai bibliotecas onde se coidan os libros con mimo, con agarimo, que non queren compartirse con ninguén. Isto imos falar logo. Por lo tanto, poucas cousas teñen máis atractivo co agochado. Os libros estuveron agochados moito tempo e aínda siguen en moitas bibliotecas agochados. E as cousas é certo que canto máis inaccesibles son, máis se desexan. Por lo tanto, o comercio ilícito vai a intentar achegarse a ese mundo do que se desexa e que non é accesible. Pero que, ademais, dominar o inaccesible é poder, é unha forma de poder. É dicir, eu teño a capacidade de chegar a eso, mentres que outros non poden. E o poder non repara moitas veces o poder non repara en legalismos ni en legalidades.
Non podemos esquecer, entón, que un libro agocha saber, información e moitísimas cousas máis que agocharono durante séculos. Alguén me pode dicir, non, é que as novas tecnoloxías é unha forma nova de expresar o que expresan os libros, pero, a fin de contas, os contidos poden ser os mesmos. É unha biblioteca que é un almacén, sin máis. Unha biblioteca pode ser un almacén, por desgraza, que para moitos é o que é, pero unha biblioteca é unha cámara dun tesouro de saberes, un tesouro de informacións, un tesouro de historias, un tesouro de fantasía. Polo tanto, eu quería, por exemplo, cousas corrientes, eu non estuve pensando no perfil dos que ahora mesmo me están a escoitar, senón do perfil dun cidadán normal. Eu, aquí, na nosa terra, pois, recordaríalles a importancia que se dá, falando de bibliotecas, por exemplo, nunha obra literaria que casi todos coñecemos, que é O nome da rosa, de Humberto Eco, precisamente a Biblioteca Monacal. Ou pensemos nunha cousa tamén, para que vexamos o valor que teñan as bibliotecas, pero non a biblioteca como tal, senón o que se contiña dentro. Por exemplo, a cámara de arquivo é a cámara onde se custodiaba, digamos, os tesouros, as cousas de auténtico valor do mosteiro de Celanova, que é o que deu lugar ao poema Longa noite de pedra de Celso Emilio Ferreiro. Todo o mundo asocia porque ali metían os condenados a morte antes de fusilalos, pero a pesares deso, realmente a cámara foi feita para meter, está xusto detrás na ábsida da igrexa abacial, estaba realmente previsto para meter o arquivo, os tombos, os libros de maior valor, os pergameos, en fin, un material bibliográfico e documental que non podía estragarse. E entón fixeron unha cámara de pedra que poden a vostedes visitar en Celanova cando vayan por ali. Seguramente algúns xa o coñecen. E esa cámara de pedra serviu, desgraciadamente, xa sin o contido que debía de ter, pois para meter os condeados a morte, según Celso Emilio, que foi o que inspirou ese fermoso poema Longa noite de pedra, tal. Pero pensemos tamén, seguramente algún de vostedes, todos, seguro, estuveron no Mosteiro do Seira. No Mosteiro do Seira ten 4 ou 5 bibliotecas, pero ten unha histórica, a monumental, onde coa desamortización de Mendizábal pois estragouse, espallouse todo o material, pero pouco a pouco ten regresado unha parte del. Entre outros, podo dicirlles, probablemente para os máis entendidos, que teñen polo menos tres exemplares de edicións distintas do Pedacio, Dioscórides a Narzabeo, que probablemente saiban vostedes que se trata dun dos libros de máis éxito da mediciña e da farmacopea tradicional desde o século I, que é a etapa no que foi escrito, pero logo traducido polos árabes, chegou precisamente a través dos omellas cordobeses a Europa. Ese libro era un dos tesouros que estaban nas bibliotecas e que, por certo, agora recuperáronse 3 edicións xa posteriores ao século XVI, con novedades e aportacións. E que vamos dicir deses libros máxicos, ou da Biblioteca Vaticana secreta, a biblioteca tal, onde están guardados pois libros que teñen críticas, que teñen fantasías, que teñen unha serie de cousas que, como supuñan un certo poder, aínda que fora fantástico, non estaba ao alcance de todos, estaban, de alguna maneira, a propia Igrexa os apartaba, os metía no índice, etc. Un exemplo pode ser, aquí na nosa terra, pois tanta xente e tantos persoas cultas e preparadas, pois anduveron detrás do Ciprianillo a ver se atopaban por aí algún tesouro.
O libro, como saberán, que tiña as fórmulas e os lugares onde, en teoría, estaban agochados os tesouros, e mediante un pacto e unha liturxia co demo, pois podíase recuperar. Bueno, todo isto para que foi? Pois para falar de que hai certas xentes que traspasan as fronteiras desa pasión lexítima e fermosa que son os libros, e que a expresión bibliofílica que aquí xen remarcar probablemente ten algunha connotación peyorativa, algunha connotación como pode ser todo que é filias e fobias, pois parece como que teñen algo de transgresoras. De certo, todo o que son excesos nun lado ou noutro, evidentemente nos levan a situacións límites. Nese título eu separo tres cousas. A paixón é unha cousa, é un sentimento potente, fondo, forte, que solamente poden sentir as persoas, evidentemente. Traspasar fronteiras, neste caso, pois ten que ver moito co sentido do ilícito. A fronteira non é a fronteira física, xeográfica, sino a fronteira do lícito e do ilícito, pasando do lícito cara ao ilícito. E o bibliofílico, pois, é esa persona, o que é afeccionada a edicións orixinais, ou as primeiras edicións, etcétera, etcétera, pero que evidentemente poden chegar incluso a posicións enfermizas, como agora veremos. Pode ter algo de exagerado, pode ter algo de máxico, pero tamén pode ter algo de enfermizo. E aquí é onde entro eu, desde a miña profesión, e pola experiencia, a falar de persoas infractoras. Pero persoas infractoras porque son os que expolian os libros. A expoliación pode ser de moitas maneiras, non solamente furtándoos, sustraendos os seus lexítimos propietarios, senón ripándolle, por exemplo, as follas, xa verán un exemplo, ou determinadas ilustracións, ou estragándoas, ou simplemente manténdoas nunha situación que non debería ser. Porque moitas veces é que eu vin en certo bispao, en certo momento, como tiñan ali un montón de libros valiosísimos amoreados nun fallado xustamente onde chovía. Bueno, estas cousas danse moito, como verán, e algunha delas falaremos tamén. Primeiro, eu fago tres clases, sobre todo de persoas infractoras, pero primeiro falaremos dos coleccionistas compulsivos. Normalmente, estou seguro que aquí hai moitos libreiros e moitos coleccionistas e saben que hai persoas que nin venden, nin ceden, teñen aquelo como algo só meu que nin siquiera o quero enseñar. É algo moi privado, é un obxecto de culto, teño pois agochado na miña biblioteca particular. Son persoas que teñen moitas veces tendencias narcisistas, que ven no libro moitas veces un certo erotismo, é só meu, non o comparto, é como o coche ou como outras cousas, non quero como aqueles machistas que a muller la maté porque era mía. Bueno, pois o mismo, o libro é meu, é unha tendencia evidentemente que transgrede, que trascende do lícito. E, bueno, aí hai unha frase de José Luis Vilallonga, ese playboy que andaba por aí da nobreza, que foi actor, pero que tamén foi escritor, que decía el, un libro de cabecera, lo decía en castellano, un libro de cabecera no se escoge, se enamora uno de él, del libro. Eu creo que é moi significativa esta frase, porque efectivamente hai xente que de algún xeito pois pensa que eso é así. Probablemente todos nos namoramos, todos sentimos algunha cousa por algún libro de cabeceira, pero estou falando cando ese libro, para chegar a él, hai que transgredir a norma.
Son persoas tamén, algún deles, que teñen tendencias obsesivas, cualitativas e cuantitativas para facer boas bibliotecas. Por eso digo, por eso está aí esa frase, non? Cuantitativas, é dicir, teño máis libros que ninguén. Hai quen mide as bibliotecas por metro, pero hai quen, en cambio, ten o millor un metro nada máis de libros e ten auténticos tesouros. Poño un exemplo. Juan Oliveira, o escultor que fixo, por exemplo, os cabalos, o Pegaso que hai en Barajas, ou os cabalos da Praza de España de Vigo, Juan Oliveira tiña unha pequena biblioteca da que estaba orgullosísimo, e con razón, porque era a mellor biblioteca equina que había en España. E era pouco máis que daqui ao fondo do tal. Pero equina, pero moi especializada e con exemplares absolutamente únicos. Querían ya comprar e tal, polo tanto, cuantitativamente non era grande cousa, pero cualitativamente sí que era. E aí hai outras dúas frases que eu trouxen para estenderme un pouquiño, que son esas que están aí. Para instalar unha boa biblioteca particular precísanse dúas cousas: un amplo círculo de amigos e unha má memoria. Tomalia, o austríaco. Bueno, está claro que é unha exageración, pero hasta que punto é unha exageración? Eu creo que efectivamente moitos libros pérdense precisamente prestándos por aí. Pero, ao mesmo tempo, hai fórmulas para prestar os libros e que retorno. Pero, efectivamente, máis de 4, miren, vou dicer unha cousa que vou non decir con moito cuidado. Hai magníficas bibliotecas nesta cidade, privadas, na que algúns dos exemplares habería que seguirlles a pista para ver de onde veñen. E iso mismo ocorre con moita outra xente, e en moitas outras cidades. Pero estamos en Santiago, un lugar especial, un lugar onde evidentemente o libro tuvo un pouso e un repouso secular que fixo que o po que se amoreaba por riba deles, pois os deixara no esquecemento. E as cousas que están esquecidas son moi fáciles de distraer. Outra frase é: os libros teñen o seu orgullo, non? Cando se prestan non volven endesamais. Seguro que a coñecen, que é do alemán Fontana. Pero tamén pasa, antes falei do erotismo dos libros, e os libros efectivamente non teñen idea vostedes as cousas que vemos, sí que a teñen, porque nas librerías e nas bibliotecas tamén se ven de todo. Pero as cousas que vemos na vida cotiá. Nunca poderíamos pensar que a sensualidade pudera estar en calquera obxecto. Eu coñezo unha narración na que un individuo enamórase dunha instrumentista que tocaba o chelo, violonchelo, pero ao final acaba sendo o seu amor, está namorado realmente do chelo e non da muller. Bueno, pois eso pasa cos libros. Os libros entran polos ollos, sentido da vista. Entran polos ollos. Sempre os editores procuran mostrar un certo atractivo. Entran polo tacto, mas creo que todo o mundo toca esas follas, toca esa portada, toca todo. Entra polo arrecendo que desprende, polo sentido do olfato. E dirán, e os outros dous? Pois tamén entra polo oído, porque o pasar das follas e todo isto tamén produce unha certa sensualidade en algunhas persoas moi afeccionadas, moi ligadas ao libro. Dicen, pero o último, o que queda ao gusto? Bueno, pois saiban vostedes que hai xente que come papel. E digo todo isto porque non só pasa cos libros, pasa con outras cousas. É dicir, os obxectos inmateriais a veces, materiais,
pero, digamos, non vivos, moitas veces, aínda que habería que discutir se un libro é un ser vivo, é unha maneira metafísica de entendelo, non? Pero a veces as cousas, como ese chelo, é o que realmente engallola o namorado unha vez que superou a fase do que viu asociado entre instrumentista e o instrumento musical. Quedase ao final co instrumento musical. Bueno, pois esas cousas, créannas ou non, tamén pasan cos libros. Hai outro tipo de persoas que son ocasionais, delincuentes ocasionais, eu máis que traficantes, porque logo traficarán ou non, según lle vaya o conto. Eu falaría de delincuentes. Delincuentes, a veces nin delincuentes habería que chamarlo. Unhas veces sí, outras non. Que son aqueles que descoñecen o valor do sustraído. Isto dáse moito. Dáse moito porque hai moita xente, por exemplo, entras delincuentes que entran nun lugar e arrapañan todo o que teñen a mão, sin meterse en valorar o auténtico contido do que levan. Trátase de levar cantidade, non calidade ou tal. Estas persoas, ademais, suelen cometer erros moi sustanciais que fan que se esclareza pronto o acontecido. Polo menos se esclareza nunhas certas fases. E, polo tanto, eses erros levan de seguida a súa detención. Como dixen antes, moitas veces son pequenos delincuentes que aproveitan todo o que está ao seu alcance, non discriminan. Hai a típica falcatruada de estudiantes e de outros que non o son, que coñecerán vostedes moito, sobre todo os que teñen que ver con certas bibliotecas e certas librerías, que seguro que según entran pola porta xa os teñen pillaos, porque ademais os ademanes, a conducta do ser humano enseguida se aprende a discriminala e a entendela. E hai os oportunistas, e aí entrarían moitos, que rouban o Códice Calistino ou que rouban o que poden, e de feito podería por casos como na Biblioteca Nacional do Perú ou como no Museo de Ciencias Naturais de Madrid, que nos anos 1986 levaron 150 libros e unhas 4.000 ilustracións. Era un empregado dali, asociado logo con un libreiro que, bueno, que era o que recollía todo o que levaba. Isto foi no ano 1986, estou falando do Museo de Ciencias Naturales. Por lo tanto, hai esa oportunidade. E non é solamente co libro, pensen o que pasou ca Gioconda, no Louvre. Foi un empregado dali, de orixe italiano, que entendía que había que devolverlo ao país, ao seu país, ou co grito de Munch, ou con tantas cousas. En fin, é moi frecuente, non hai moito tempo, tamén a Guardia Civil detivo a un investigador de Huelva que nun, creo que era un mosteiro, sí, un mosteiro aragonés, levouse varios exemplares valiosísimos que logo, pasado un tempo, a traverso de outra persoa, pois intentou colocar nun lugar de Huelva. O que pasa é que non se preocupou nen sequera de quitar unha especie de eslibris que tiñan os libros, e lóxicamente por aí foi moi fácil collelo. Por iso digo que cometen erros fáciles de detectar, e eses sí que son fáciles normalmente de deter. Algún dirá, por que se tardou tanto aquí? Non se tardou tanto por parte da policía. Había outra razóns que era que non se estragara, non se sabía onde estaba, e entonces había que, de alguna maneira, asegurarse de que se podía recuperar o tal. Pero deso esta tarde seguramente co
que o xuez e magistrado Taín poderán falar, eu non vou a decir nada máis. Coñecín un caso que o vivín eu dun personaxe moi importante da literatura galega, moi importante, podería decir o nome, pero morreu. Non sei se lle gustaría aos seus deudos, algún deles vive en Santiago. Moi importante da literatura galega e do galeguismo, que recibía todos os anos, polo Nadal, unha ilustración fermosísima de libros antigos. Seguro que o coñecen todos vostedes, que o coñeceron. Un gran conversador. Hasta que se mosqueou. Preguntou e resulta que o que lle mandaba, que era unha persoa insignificante, o que lle mandaba o agasallo, era un tipo que con unha folla, eso hoxe xa sería máis difícil de facer, na propia biblioteca, nas salas de lectura, moi cuidadiño, iba cortando con unha folla de afeitar, iba cortando a ilustración, sacaba metida entre os seus papeles, daquela ninguén se preocupaba polo tema, e logo felicitaba con esas ilustracións o Nadal aos seus amigos. Intervín eu, por eso sei perfectamente do que falo. E claro, para ningún deles vale eso que vemos en todas as bibliotecas, que creo que procede da biblioteca de Salamanca, non? Que o que leve algo desta biblioteca está excomulgado e tal e cual. Eso non vale, na realidade, nin valeu, creo, porque o demostra a historia, nin vale hoxe. Pero logo hai outros, e aquí sí que xa a cousa ten moito máis calao, que pódese decir que son auténticos profesionais deste tipo de gatunaxe, deste tipo de furtos, deste tipo de roubos, que hai. En dereito distínguese ben entre o furto e o roubo e outras especialidades, que adoitan estar organizados, integrados en bandas, en grupos, son xente normalmente preparada, culta, non culta entre comillas, pero culta, é dicir, que ten unha formación académica, que ten tal. Moitas veces pensamos solamente que a cultura está nos títulos, os títulos temos que telos, pero a cultura é prodixioso ver como hai persoas que teñen unha gran cultura popular, unha gran cultura tal. Bueno, pois aí hai de todo. Hai persoas con boa posición social, cultural, docente, etcétera, etcétera, pero que están integrados en grupos organizados, que coñecen perfectamente o mercado, saben onde hai que colocar as cousas, saben onde se poden captar e onde se poden vender, onde se poden colocar. Que si ven que a obra é unha obra difícil de colocar no mercado, poden negociar un rescate, falouse cando o Códice Calistino, aquí, da posibilidade de que alguén pedira algo a cambio cando se estaba, bueno, pensando en que se había quen pensaba que había unha organización detrás. A verdade é que desde o principio viuse que non, pero hasta Eric el belga, o famoso ladrón de obras de arte, chegou a decir que detrás deso estaba unha gran organización. Bueno, non, pero sí, cando hai organizacións, alguén pode decir, bueno, este libro non o vamos colocar no mercado, porque non pode ser, porque non nos van a dar, pero podemos sacarlle moito máis negociando un rescate. E isto tense dado. Estes grupos usan rutas preestablecidas, saben como sair, como traspasar as fronteiras. En este caso, o ilícito xa o traspasaron antes. Estamos falando das fronteiras físicas. Que utilizan internet e novas tecnoloxías como soporte á negociación. Non dan a cara, lóxicamente, nun principio, pode ser que nun último momento. Pero tamén hai grupos, en este momento moitos procedentes da antigua Unión Soviética e de tal, que se enriqueceron rapidamente, e outros de outros lugares do mundo, incluso de países emerxentes de certas clases económicas e políticas e tal e cual, que invirten en obras de arte e en libros, polo tanto, non reparan
de onde veñen, cal é a súa orixe. E tamén esa xente, evidentemente, pode traballar por encargo, que tamén era algo que se temía que pasara aquí co códice, non? Que traballaran por encargo. Bueno, non se pode esquecer que hai outra forma, que non eran esas tres tipoloxías de xente que metín aí, que de sustraer tamén a propiedade, neste caso a propiedade intelectual, que ten que ver co mundo da piratería, que non da piratería informática, claro, que non vou a falar porque me parece que xa hai outros que van a falar deso. Pero, claro, sabemos, vimos rapidamente un pouco a tipoloxía desa xente, pero como é a peceira? Como é o acuario onde pesca esa xente? Pois esa xente pesca, por desgraza, en depósitos e bibliotecas sin medidas de seguridade, que son a maioría. Para que haxa unha biblioteca como cas garantías que ten hoxe a Biblioteca Nacional, pois hai 1000 que non o teñen. Ademais, pensen que non solamente estamos a falar das bibliotecas estatais ou das bibliotecas públicas ou das bibliotecas institucionais, senón de bibliotecas privadas que teñen auténticos tesouros. Por lo tanto, pescan nese acuario, nesa peceira, en depósitos que tal. Pero tamén ven todo eso, está o denunciando constantemente en todos os congresos que se fan, pois porque fallan, porque faltan inventarios e catálogos. Faltan inventarios e catálogos. Eu estou certo e sei, polo que vin, que moitísimos libros que están neste momento agochados, guardados, en determinados depósitos de determinadas institucións, incluso de Santiago, non están dabondo descritos. Non hai eses catálogos e eses inventarios. Supón Interpol, despois de facer un traballo que non sei que credibilidade ten, pero supón que menos do 18% dos obxectos de arte, polo tanto, os libros é unha parte desa, dos obxectos de arte están perfectamente definidos, perfectamente descritos, e con imaxe, a imaxe microfilm ou microfilm antes, ahora mismo escaneados desta ou da outra maneira, etcétera, etcétera, que a técnica que corresponda. Pero é que, ademais, esa peceira ensánchase e agrándase. Como se agranda? Pois podía por moitos exemplos actuais, pero vou a por eses tres. A expulsión dos xesuítas, por exemplo, en 1767, supuxo, eu non teño moita, non son alá moi de misas, pero o que quero decir é que eles tiñan un acervo, e iso hai que recoñecelo, e sabían o valor dunha biblioteca e o valor dun libro. E a partir da expulsión dos xesuítas en España en 1767, a dispersión das bibliotecas que eles controlaban e tal, foi tremenda. Perdeuse moitísimo material. Ou que pasa en todo tipo de guerras, pero vamos a falar das guerras napoleónicas. Bueno, por exemplo, antes falouse do Couto Misto. Cando o mariscal Soult, non il, os seus imperiais, o seu exército, chega ao Couto Misto, o primeiro que fan, veñen fuxindo de Wellington, de Portugal, isto é o mes de maio de 1809, facía un frío de medo, entonces había que coller todo o que servira para queimar, por un lado, para prender o lume, arquivos, libros, partidas de bautismo, porque aínda non había o rexistro civil, foi posterior, como saben, é de finais do século XIX, pero sí os rexistros religiosos e outros de tipo notarial, sí existían. Entonces, rouban todo o que teñen na arca, no arquivo da arca, pero non só para prender o lume, que era un inverno chuvioso como foi este. En maio estaba todo enlamado, todos os camiños estaban cheos de lama, a artillería non pasaba, porque pesaba e non había nada que tirase, pero tamén para outra cousa, carfollas dos misais, dos libros de todo tipo,
atacaban a ánima dos canóns, das espingardas, das escopetas. O sistema é meterlle unha carga de pólvora, atacar con un trapo ou un papel que procedía precisamente en boa medida de trapos, meter o balote, un trozo de chumbo, e volver a atacar o balote con outro cacho de papel. E iso era moi fácil fornecerse nun libriño que levabas metido na bolsa, arrancabas unha folla, chas, e tal cual. Esa era as armas de fogo que entón se movían. Bueno, pois moitos libros, moitos pergameos, moitos documentos valiosos estragáronse desta maneira. E que vou decir, por exemplo, pensen nada máis o que pasou na guerra de Irak, no museo. As obras de arte que aí se perderon e que agora mismo están aínda intentando atopar. Bueno, pois, entre eso hai libros, hai documentos. E que decir da desamortización de Mendizábal? Foi boa, probablemente desde un punto de vista da filosofía do Estado, pero a práctica, que trouxo a práctica? Pois o abandono de moitas obras de arte, entre eles de moitas bibliotecas. Eu podolle decir que, por exemplo, eu son de Ourense, aínda que vivo por varios sitios, o meu traballo hoxe está en Madrid, pero son de Ourense, vivo na Coruña, vivo en Vigo, ando a cabalo de toda Galicia. Bueno, en Ourense, a biblioteca do Mosteiro de Ouseira pasou en boa medida o que entón era o Instituto de Instrucción Pública, a unha biblioteca provincial. Esa biblioteca ardeu, porque non estaba en condicións. Ardeu no século XX, pero xa antes se espallaran moitos dos seus libros. E a prova é que eses Dioscórides dos que falamos antes, do Dioscórides de Pedacio, Dioscórides a Narzabeo, que é o nome do autor, pero que todo o mundo coñece polo nome de Dioscórides como o libro máis xenuíno da farmacopea e da medicina clásica. Bueno, pois tardaron cento e pico anos en poder recuperalos e poder ter unhos exemplares que desde sempre tuveron, sobre todo na Biblioteca Histórica de Oseira. A protección xurídica dos libros pois solamente a vou enunciar, porque isto, eu son licenciado en Dereito, podería espallarme, pero estou seguro que era un pesadelo. Simplemente decir que ven na Constitución, nos artigos 46 e 149 e 128, pero que tamén o Estatuto da Autonomía de Galicia se recolle, que se recolle na Lei de Patrimonio Histórico Español e a normativa vinculada, que se recolle no Patrimonio Cultural de Galicia normativa vinculada, que se recolle en varios títulos e capítulos do Código Penal como delitos e como faltas. As faltas, por certo, van desaparecer, así que preparémonos aí tamén, porque as faltas teñen que ver moitas veces na importancia do delito no valor. Por exemplo, na actualidade falta todo que vale menos de 400 euros. Sempre que non sea por procedementos violentos ou de forza, que sea simplemente ripando, levando, agochando na chaqueta. Que a protección xurídica e policial, tanto por parte da Policía como da Guardia Civil en España, pois vai referida sobre todo á cooperación policial internacional. Interpol e Europol teñen unhas bases de datos cas pezas descritas, pero cas pezas sustraídas, non cas pezas que aínda están. Por lo tanto, calquera pode entrar na base de datos e ver que pezas están sustraídas, como son, como non son, máis ou menos a descripción que haxa, a veces moi cativa, pero calquera pode entrar. En España hai unha circular da Comisaría Xeral de Policía Xudicial, a Guardia Civil, pola súa parte, ten unha estrutura semellante, cunha brigada central de patrimonio histórico-artístico que aquí recibiu no ano 2007, creo que foi, non estou seguro, o Premio Nacional, precisamente, non foi en Santiago, non, foi na Coruña. Deronlle os reis
un dos premios, tanto a Policía como a Guardia Civil, a esta brigada pola recuperación de obras de arte, de libros e de tal. Hai un delegado regional de Patrimonio Histórico-Artístico que conecta cos funcionarios de Policía Judicial e hai un responsable provincial de Patrimonio Histórico-Artístico. Isto tanto na Policía como na Garda Civil. E tamén hai un libro rexistro de Policía que ven do ano 24 por unha real orde, no que, en teoría, habería que anotar todas as compras e todas as ventas. Eu vou rematar, para que se me queren facer algunha pregunta tal, a visión do que eu quería decir está dita. Podía afondar moito, porque xa son vello, xa non me quedan moitos anos, quedame 2 para xubilarme, e vin moito ao longo de 44 anos de profesión. Pero podería falar de moitas cousas. Pero quédome con esta frase de un profesor da Universidade de Venecia que escribiu: predomina a crenza de que os cidadáns non teñen a obriga moral de protexer o seu patrimonio cultural. É preciso que recuperemos o convencemento de que somos os verdadeiros propietarios destes tesouros. E con esa frase remato e non lle estou máis a tabarra. Moitas grazas. Bueno, pois, se alguén quere formular algunha pregunta ou algo, pois, estou ao seu dispor. Se queredes facer algunha pregunta en relación ao que acabades de escoitar ou calquera outra cousa que poida xurdir que os poida responder o señor García Mañá. Se non, ímonos a tomar unha cerveza, se está. Antes da cerveza, Luis, hai unha cuestión que se cadra a inversa, non? É dicir, hai moitas veces que se ten a referencia de que hai individuos que acuden a determinadas bibliotecas e van con determinados fondos, pero é ao revés. Quero dicir, as institucións hai momentos nos que teñas visto, teñas detectado que hai determinadas institucións que se aproveitan igual do descoñecemento da confianza de cidadáns para facerse con fondos propios. Mira, as institucións sí, pero as institucións son impersonais. No fondo, sempre hai alguén detrás, algún ser humano detrás da institución. É dicir, quen é o aproveitado, a institución ou a persoa que está detrás? É para a institución ou é para el? Habería que visitar moitas casas e moitas bibliotecas particulares. Atoparíamos moitísimas sorpresas. Moitísimas sorpresas. Por lo tanto, penso que habería que discriminar. Efectivamente, algunhas bibliotecas pode que se teñan feito baseándose na ignorancia de quen dispuxo desa biblioteca nun momento determinado. Podolle decir, por exemplo, a título da anécdota, que non ten que ver ca ignorancia, probablemente neste caso era sabiduría, pero bueno, unha cousa que me encabuxou a mí moito foi xa hai uns anos, nunha destes mercados de vello, de pronto vexo uns libros meus, llavros, e ademais estaban adicados a unha persoa de tal. Ese libro, ese primeiro libro que vin e que me encabuxou moito velo ali nunha librería de vello, porque sentíme vello, dixen, mira, xa estou aí no rastro, xa estou aí perdendo tal. Pois, probablemente, aínda que me encabuxou por eso, probablemente o que pasou, e sei que pasou eso, é que morreu a persoa a quen eu lle dedicara un deses libros. Morreu, e os herdeiros, vai tú a ver, vendéronlo por xunto. Estou seguro que venderon a biblioteca por xunto, que non discriminaron o que había bo, o que había malo, nin se aconsellaron cun bibliófilo, non se aconsellaron con ninguén, pero venderon eso cos mobles, cas baixelas, ca roupa, con todo. O que se trataba era de sacar 4 pesos e distribuírlos rapidamente entre os heredeiros. Por lo tanto, eu penso que a ignorancia, evidentemente, sirve para que algún se aproveite, pero o que se aproveita non son as institucións, que ao final pode que fagan un acopio de libros, unha morea de unha boa biblioteca. Normalmente as persoas son as que transgreden,
porque outra cousa é, se tú non o aprecias, aprecio eu, compro yo, é polo menos posible, polo menos diñeiro posible, pero compro cho legalmente. E aquí estuvemos falando normalmente de cando transgredimos esa fronteira do lícito e pasámonos ao campo, do outro lado do balao, ao campo do ilícito. Mira, ¿y alguna vez has pensado en el delito al revés? Es decir, una cosa es expoliar lo que es el patrimonio de todos y otra cosa es entorpecer las vías para que el patrimonio se siga generando, es decir, para que la población pueda ser partícipe del patrimonio del futuro. Mira, hay de todo. Sí. Mira, yo no creo en la bondad de las instituciones tampoco, pero por eso, porque detrás de las instituciones hay personas. Y las personas somos buenas, malas y regulares, hay de todo. Entonces, puede que haya habido algún caso. Yo en este momento no soy testigo, no recuerdo ninguno en particular, pero sí que no creo en la bondad per se de todo el mundo. Y a veces los intereses son muy ladinos y muy subliminales, ocultan lo que evidentemente un asesor recomendándole a los herederos de los que hablamos que lo vendieran todo, lo que el asesor a lo mejor les dijo era pues para obtener un beneficio él por otro lado o en connivencia con otras personas, etcétera, etcétera. Por lo tanto, ese camino de ida y vuelta, ese feedback, ese voy y vengo entre los libros, el mercado de los libros y tal, puede haber de todo. Pero, en fin, yo he querido ir a lo más conocido y a lo más notorio. Luego las individualidades pues, y los intereses particulares existen en todas las cosas de la vida, en todas las cosas de la vida. Yo como policía os digo, yo he estado de verdad, y lo digo en un libro que hace poco he publicado, yo he estado con gente de la más alta condición social, el Papa, por ejemplo, y he estado con delincuentes de la más baja condición moral. No pongo, por ejemplo, a unos y a otros, pero sí os digo que muchas veces, y no es el caso que dije, entre unos y otros hay muy poca distancia, desde el punto de vista ético. Y os puedo decir que a veces sorprende la generosidad del desgraciado frente a la villanía del poderoso. Pero mi pregunta iba más por, tú dices que un libro puede generar un comportamiento transgresor, ¿no? Sí. Muchas veces ese comportamiento transgresor va a comportar una evolución en la sociedad, es decir, que va a ser transgresor positivo, puede ser positivo. Entonces también la cultura como una cuestión peligrosa para el orden de las cosas, muchas veces es entorpecida, es decir, se le pone una capa. Sí, bueno, históricamente hay muchos ejemplos. Es decir, muchos libros se sacaban de la circulación, muchas bibliotecas se sacaban de la circulación. Lo vemos que lo ha hecho la Iglesia, aún hoy tiene la biblioteca secreta, ¿no?, del Vaticano. O hay cosas, tú vas a determinadas bibliotecas monacales o catedralicias o tal, que hay cosas que están fuera de circulación. Por cierto, deciros que hay libros tanto o más valiosos que esos tan famosos que han desaparecido, que por singulares, por no existir otras copias por parte de los copistas, tal, etcétera, que tienen probablemente más valor crematístico que tal. Bueno, y esto a lo mejor interesa tenerlo fuera de la circulación y en un momento determinado pues hacer como ocurre en algunos sitios donde las joyas de la Virgen son meras reproducciones. Sabéis que eso ocurre, ¿no? Que robaron el tesoro de la catedral de tal y de pronto se recupera el tesoro. Resulta que el tesoro no tenía nada. Bueno, esas cosas pueden pasar y sobre todo históricamente han pasado.
han pasado, que no interesaba que determinada gente llegara a determinados espacios. Bueno, ¿sí? Un libro tiene valor porque es muy viejo, muy antiguo, o puede no tenerlo, o qué es lo que incide para que ese libro tenga un determinado valor. Lo digo porque en el año 2000 yo hice una acción que rodeé las murallas de Lugo con casi 700.000 libros y recibí libros antiguos de 150, de 200 años. Que me parecía que la gente tenía esos libros con una gracia, así como si no tuviese ningún valor, ¿no? Esos libros, por supuesto, no fueron puestos en la muralla, están guardados, no sé si tienen un valor o no, pero ya el solo hecho de que sean tan antiguos me parece que debe significar algo, ¿no? Bueno, un libro evidentemente tiene un valor objetivo, pero tiene también un valor subjetivo. El valor objetivo, evidentemente estoy seguro que aquí hay muchas personas que sabrían tasarlo. El valor objetivo, que tiene que ver con la antigüedad, con la rareza, con la poca reproducciones que existen de tal, con los contenidos, que no lo dijo, pero los contenidos pueden generar tal, puede ser tal. Pero el valor subjetivo yo creo que es mucho más importante. Y de ahí que se hable del libro de cabecera. Hay libros, yo tengo un libro de cabecera, tengo varios, pero tengo uno, se llama Las cosas de Neruda. Es un libro de poemas de Neruda, alusivos a las cosas que él reunía en sus 3 casas, en la de Isla Negra, etcétera, etcétera. En esas 3 casas reunía objetos, a veces un zapato, por lo tanto podría parecer un fetichista. Yo creo que era un poco fetichista. Pero bueno, un zapato de hombre o de mujer, zapato de mujer, eso ya es tremendo, el mundo del fetichismo que hay alrededor de eso. Pero Neruda fue un gran coleccionista de todo y de nada en particular. Bueno, y hizo un libro que empieza así. A ver si lo recuerdo. Yo soy ávido de todos los sentimientos. Me comería toda la tierra, me bebería todo el mar. Y con eso Neruda ya lo decía todo. Por eso digo que a veces lo subjetivo es muchísimo más importante que lo objetivo. Bueno, nada más. Pues muchas gracias. Experiencia profesional, máis que como escritor, como profesional da poesía, como vexo eu estas cousas. E vanme permitir que fale, primeiro que faga unha pequena introducción, si queren, un tanto teórica, que non facía falta porque sei que a maior parte de todos ustedes son profesionais, pero vanme permitir que a fale. No artigo 1 desa lei de patrimonio, ordénasenos de alguna maneira, exíxese que se protexa o patrimonio, ese patrimonio que a testemunha, que medre, que se acrecente, pero tamén que o transmitimos aos nosos heredeiros, no artigo 1, que o transmitamos de alguna maneira non son íntegros e acrecentados, senón nas mellores condicións posibles. E para iso, eu sempre voto mau, en moitas conferencias fago o mesmo, voto mau dunha teoría dun psicólogo americano que eu creo que a maioría dos que están aquí coñecen, que é Maslow, que elaborou a súa teoría pois facendo alusión a unha especie de pirámide. Aquí é un triángulo realmente, pero é unha pirámide, no que el falaba de unha serie de necesidades que tiña o ser humano. Xa me vou metendo naquelo do ser humano. Evidentemente as primeiras é comer, respirar, vivir, incluso as escatolóxicas, pero as fisiolóxicas no seu conxunto son as primeiras. E a continuación de seguridade, ter a seguridade de ter a comida, ter a seguridade de ter unha moradía, ter a seguridade de ter
o que teñas, o que che dá, o que che permite vivir. Pero a continuación xa veñen outra serie de cousas que teñen que ver ca seguridade social, cas necesidades sociais, un traballo, un lugar, un recoñecemento, as egóticas, e por último as de autorrealización. Está claro que superadas as básicas, que son as dúas primeiras, cando xa entramos no territorio das necesidades sociais, aí xa non nos chega solamente con ter de comer, con ter un traballo, con ter tal, ter esa seguridade, sino que xa temos a necesidade de medrar. Medra o noso nivel de vida, hai excedentes de renta, excedentes económicos, entón imos pensando en obxectos ornamentais, e en libros, como non en libros, en obxectos de contido cultural. Na medida en que demandemos ese tipo de obxectos, o que vai a medrar tamén é o comercio de bens culturais. Por iso é que lle vai moi mal a cultura cando temos crises, porque apretan por todos os lados. Apretan desde o Estado, desde o aspecto fiscal, pero tampouco se lle adican os cartos que se lle teñen que adicar pois á supervivencia. Pero claro, se empeza a haber un comercio de bens culturais, automáticamente medra o comercio ilícito. Hai quen aproveita e dice, aquí podo pescar eu, aquí podo obter eu determinados beneficios. Para min, un libro é como unha caixa máxica, digo aí, na que letras, números, símbolos e ilustracións combinados con a violencia para expresar ideas poden influir no ser e sentir das persoas. Hai moitas definicións. Esa artelleina eu hai un pouco para sobre esa base, sobre a base do libro, como ben cultural, pois evolucionar no que vou a ir dicindo. E xa falamos de que estaban superadas as necesidades básicas e que aparecen esas outras necesidades, entre outras, a de ter libros. Pero cousas que eu saiba que teñan máis interés que aquelo que é... Obviamente están fora da legalidade. O señor García Mañá preparou un traballo, preparou unha conferencia que remite un pouco a toda esa realidade que atinxe os delitos contra o patrimonio e as dificultades que pode entrañar para un profesional, tamén como desde o ámbito no que el traballa e que coñece tamén estas cuestións son abordadas, non? E evidentemente tocando de alguma maneira directamente o ámbito do libro e do libro de valor. Eu, Campus Cultura e Irene García Maiseu queremoslle agradecer moi especialmente ao señor García Mañá que estea hoxe connosco. Agradeceríamos yo en todo caso, pero temos yo que agradecer moi especialmente porque nos onte pedimos un favor e el fíxonos o favor. E realmente moi de agradecer. Moitas grazas. Grazas. Bos días. Vou facer unha cousa coa licencia de todos vostedes. Vou baixar e ver se coa miña voz, aínda que non é unha voz dun baixo, dunha voz potente, a ver se chego a todos. Escoitas. Bueno, eu prefiro estar por aquí abaixo e seguir con todos vostedes pois a charla que imos ter. Grazas á organización do Congreso por pensar en min, que seguro que perden todos vostedes. Seguro que co conferencista que viña a ir iban a estar moito mellor, pero en todo caso agradezolle que teñan o detalle de escoitarme a mí, que seguramente non vai a ser tan agradable, ainda que eu intentarei, por suposto, que vexan o que se poñan na miña pel, no sentido da miña... Ese credo que está oculto, que as cousas que están agochadas, esas son as que máis interesan. Entre esas, evidentemente, está o libro. Sobre todo, históricamente estuvo o libro. Aínda hoxe hai
bibliotecas onde se coidan os libros con mimo, con agarimo, que non queren compartirse con ninguén. Isto imos falar logo. Polo tanto, poucas cousas teñen máis atractivo co agochado. Os libros estuveron agochados moito tempo e aínda siguen en moitas bibliotecas agochados. E as cousas é certo que canto máis inaccesibles son, máis se desexan. Polo tanto, o comercio ilícito vai a intentar achegarse a ese mundo do que se desexa e que non é accesible. Pero é que, ademais, dominar o inaccesible é poder, é unha forma de poder. É dicir, eu teño a capacidade de chegar a eso, mentres que outros non poden. E o poder non repara moitas veces o poder non repara en legalismos ni en legalidades. Non podemos esquecer, entón, que un libro agocha saber, información e moitísimas cousas máis que agocharono durante séculos. Alguén me pode dicir, non, é que as novas tecnoloxías é unha forma nova de expresar o que expresan os libros, pero, a fin de contas, os contidos poden ser os mesmos. É unha biblioteca que é un almacén sin máis. Unha biblioteca pode ser un almacén, por desgraza, que para moitos é o que é, pero unha biblioteca é unha cámara dun tesouro de saberes, un tesouro de informacións, un tesouro de historias, un tesouro de fantasía. Polo tanto, eu quería, por exemplo, cousas corrientes, eu non estuve pensando no perfil dos que agora mesmo me están a escoitar, senón do perfil dun cidadán normal. Contamos coa presenza, coa participación e coa colaboración de don Luís Manuel García Mañá, que é unha figura poliédrica que realmente é difícil presentalo porque poderíase presentar desde moi distintas facetas. A súa faceta profesional, polo cal é moi coñecido tamén, remíteo á súa función como comisario, foi xefe de policía en Galicia, xefe principal de policía e actualmente comisario principal vocal do Consello Asesor da Dirección General de Policía. Algúns dirían, bueno, e este perfil de profesional que pinta en un congreso sobre o libro e sobre a edición. Hai outra faceta de García Mañá que xustificaría, evidentemente falando de outros contidos. Ele é escritor, un escritor con unha produción moi recoñecida no contexto galego e, ademais, para os que non saiban, ten unha faceta interesantísima como investigador dunha realidade moi descoñecida que é a do Couto Misto, a Andorra galega. No sur de Galicia puido existir unha Andorra que se quedou como unha especie de anacronismo con certas referencias que aínda se manteñen na tradición. Ele é un dos grandes investigadores desta realidade histórica. Polo tanto, hai moitas facetas que conflúen nel, pero tamén desde a súa faceta profesional hai un vencello directo co ámbito do libro e da paixón bibliofílica, sobre todo cando alguén levado pola paixón bibliofílica trasgrede, traspasa os límites e empeza a facer cousas que